Benvidas e benvidos ao primeiro Conexión.gal, un programa no que queremos darlle voz á nova emigración galega para que sexan elas e eles as que conten que supón ser hoxe galega emigrante. Emigrar era case como a desaparecer ala polos anos 30, 40, 50, mas agora temos outras ferramentas para tratar de acurtar distancias e as videochamadas son un bo exemplo disto. Por iso, ao longo do Conexión.gal, vou conectar con galegas e galegos no exterior a través deste medio. Os programas estarán dispoñibles en praza.gal, en vídeo e podcast, que tamén poderedes escoitar a través de iVoox e en Pod Galego. Eu son Ana González Liste, son xornalista, como tamén o son os nosos primeiros convidados deste Conexión.gal. Eles son Duarte Romero e Miguel Rodríguez. Ola, Ana, pois, como dicías, sí, eu chámome Duarte Romero Varela, teño 32 anos, nacín en Narón, na comarca de Ferrolterra, e actualmente vivo na cidade de Londres, en Inglaterra. Levo fora de Galiza desde o ano 2010, é dicir, vai facer 11 anos agora a finais de 2021. O que máis boto en falta de Galiza, e vou ser aquí un pouco clixé, quizáis sexan a familia e os amigos. Agora mesmo aquí en Inglaterra dedícome á investigación e análise de audiencias para un medio de comunicación, para o Telegraph, e levo neste posto xa 3 anos. Pois eu chámome Miguel Rodríguez, teño 30 anos, nacín na Coruña, no barrio da Gra do Orzán, e actualmente pois vivo en Londres. Levo fora de Galiza case 4 anos, e se teño que dicir que é o que máis boto en falta, bueno, diría 3 palabras en lugar de unha, que sería a sensación de arraigo. Actualmente, pois traballo como xornalista de datos nunha empresa especializada na cobertura de mercados enerxéticos e de derivados do petróleo. Pois benvidos, Duarte e Miguel, moitísimas grazas por estar aquí e por esta conexión desde Londres, unha cidade a que, bueno, chegáchedes en diferentes momentos, pero creo que cunha mesma intención, fuxir da precariedade. É así? Sí, completamente. Eu marcho de Galicia en 2010, uns meses despois de licenciarme como xornalista na USC, e temos que contextualizar que momento era o ano 2010. Pois a crise económica, a crise financiera de 2008 estaba, de moita vixencia, estaba habendo moitísima mocidade que estaba desempregada, particularmente no sector dos medios de comunicación era moi habitual o peche de xornais, pensemos que aquela era a época en Galicia na que pechou Galicia Hoxe, na que pechou a delegación del País, na que pechou Vieiros, era un momento no que había moitas cousas que estaban colapsando, e o que non estaba colapsando estaba facendo moitísimos recortes. Entón era un momento moi malo para intentar buscar traballo. Entón, eu decido marchar un pouco, pois, para o típico, mellorar o inglés, probar unha experiencia distinta, eu non fora de Erasmus, quería, bueno, ter unha experiencia diferente, aproveitar se había algunha oportunidade formativa fora, de feito, remato estudando un máster, pero tamén, sí, marchar, pois, pola frustración do que era a auténtica falta de oportunidades e un choque que eu creo que a xente da nosa xeración, seguramente Miguel tivo unha experiencia semellante, de levar toda a vida cunhas determinadas expectativas que cando chega o momento de sair ao mercado laboral, pois eso, desaparece e tamén é algo co que emocionalmente tes que lidiar e no meu caso iso implicou unha saída cara ao estranxeiro. Sí, bueno, eu cheguei máis tarde que Duarte, en 2017, pero marchei dali tamén fuxindo un pouco da inestabilidade e da precariedade laboral. Eu, a pesar de todo, cando rematei a carreira, Mm. considérome case que un privilexiado, porque enganchei traballo nun xornal local da Coruña, a través das típicas bolsas de salarios que non superan os 500 euros ao mes, e ali estiven, pois, encadenando bolsas, encadenando baixas de maternidade, finalmente, pois, excedencias de maternidade, hasta 2017 cando, bueno, pois non vía moito futuro a continuar ali, se non se me daban moitas garantías de seguir. Eu estaba interesado, pois, na rama do xornalismo de datos, sabía que no Reino Unido, pois, había varios másters especializados niso, bastante potentes, e que despois, pois, ali tamén podería haber un mercado laboral que me permitise desenvolver iso bueno, cunhas certas condicións, e así foi que en 2017 pois decidín primeiro ir a estudar un mestrado a Cardiff, a capital de Gales, e xa
antes de rematar o mestrado xa atopei traballo en Londres, bueno, un pouco indicativo das diferenzas de Galiza, non? No Reino Unido, antes de rematar mesmo a titulación, xa das atopado traballo, porque as empresas, moitas delas sufren para atopar perfís así especializados nalgo máis técnico, e en Galiza e no Estado español, pois, era prácticamente misión imposible. E desde entón, pois aquí estou. Claro, a verdade é que poñer a 3 xornalistas a falar de precariedade parece isto un pouco un chiste. Pero bueno, é a realidade que nos tocou vivir e os vosos traballos están moi na liña desa necesidade de especialización do mundo do xornalismo da que estamos a falar tanto en pandemia, agora que, bueno, fuximos un pouco máis dese xornalismo da polémica e da declaración fácil, non? E os vosos traballos, a verdade é que así descritos nunha liña, como fixechedes antes, soan espectacularmente, pero Duarte, como é iso de analizar audiencias para o Mm. Telegraph? Sí, bueno, claro, é un dos traballos os que eu tampouco era consciente de que existían ata que cheguei aquí, ata que vin a oferta laboral. Eu creo que non é só que hai que estar especializado, senón que tamén hai que ser versátil. Eu non estudei exactamente para isto. Eu tiña uns fundamentos, pois de análise de datos e de comunicar e de contar historias con datos que aprendín tanto no máster como nos meus primeiros anos de traballo en distintas axencias de comunicación, pero este era un posto completamente distinto, era un posto de investigador, de investigador de audiencias, que Ujú. esencialmente isto é como estudos de mercado ou como investigación social, son o mismo tipo de técnicas que se utilizan, enquisas, grupos focais, etc. Entón, claro, tampouco era algo do que eu tivese experiencia, pero aquí tamén valoran moito o feito de cal é a túa os teus coñecementos base, non tanto que teñas un título ou que esa sexa a túa formación directamente. Entón, eu evidentemente estaba moi familiarizado cos datos, tiña ideas de como funcionaban metodoloxías de investigación e chegado o momento solicitei este traballo, fixeron unha proba, díronme unha serie de datos, analiza isto, contanos cal é a historia que se esconde aquí, eu fixo unha presentación e gusteilles e aí entrei. Pero esencialmente o meu traballo no que consiste é en entender os porqués unha audiencia dun medio lle gusta o que ofreces ou interactúa co que ofreces. Xa sexa calquera produto que pode ofrecer un medio. Un medio de comunicación é unha empresa que ten un produto que é o informativo, pero que tamén vende produtos a través de comercio electrónico, que tamén vende publicidade. Hai toda unha serie de cousas que ofrece un medio de comunicación. Pois o meu traballo é entender o por qué lles gusta ou por qué non lles gusta ou cales son as súas tendencias de consumo, tanto de informativo como de outras cousas. Fago parte dun departamento máis amplo que o de analítica e investigación de audiencias, que, bueno, somos casi 35, pois entre 35 e 40 persoas, don moitos perfís, pero, bueno, esta idea. Somos un pouco, digamos, o que é a intelixencia, entre aspas, do medio. Somos os que informamos as decisións estratégicas que vai a tomar a organización. E no teu caso, Miguel, como se fan esas informacións nun sector tan concreto como é o petroquímico, no? Relacionado co Sí. petróleo. Sí, eu, bueno, teño que dicir que non tiña ningún contacto nin coñecemento con este sector, parecíame algo moi nicho, pero bueno, son o tipo de traballo que existe en Londres e en cidades grandes como a Londres, onde pois se concentran empresas super especializadas. Neste caso, pois o sector petroquímico é un sector que move moitos cartos, hai que pensar en publicacións especializadas neste tipo de nichos, como se pensa na prensa en xeral. Quero dicir, existe prensa xeralista porque hai cidadáns que están dispostos a comprala e están interesados en saber o que acontece no mundo para despois pois, tomar decisións políticas ou simplemente saber como quedou o seu equipo de fútbol. Existe prensa económica que leen os investidores da Citi para saber que pasa no seu sector e despois pois existe un nicho de empresas, traders, xente que vive no mundo do mercado
enerxético e do mercado petroquímico que está interesada en saber que acontece aí para tamén tomar decisións. E, bueno, eu no meu caso traballo nunha das publicacións de referencia dese sector, é unha empresa que ten unha cantidade de datos internos enorme e, bueno, pois o meu obxectivo é intentar traducir eses datos en historias, en historias non só de texto, senón sobre todo tamén visuais, non? Estamos nunha época na que pois os datos son o todo e é especialmente importante sabelos pois transmitir, trasladar, comunicar de xeito claro e especialmente pois nun sector como o petroquímico no que a media de idade é moi elevada, pero sí que é certo que está habendo un relevo xeracional nos últimos anos e a xente nova quere acceder a información de xeito visual, están máis alfabetizados no que ten que ver co mundo dos gráficos e das visualizacións gosta dese tipo de contidos. Bueno, pois foi un posto novo, é dicir, de feito eu fui o primeiro xornalista de datos que entrou na empresa, agora xa hai algúns máis, bueno, pois é a típica cousa pois moi nicho, pero que non é distinto do que se pode ver noutros medios do Estado de Galiza, como Praza Pública, que durante a pandemia fixo moi bo traballo de visualización de datos, pero aplicado pois a outro sector. Bueno, son traballos que en Galicia sería moi difícil facer, probablemente o de Duarte igual é máis factible, aínda que, bueno, precisas empresas grandes de comunicación para que poidan apostar por ter un departamento forte de análise de audiencias, non? Sí, a ver, eu tampouco teño un coñecemento super detallado de como está este sector en Galiza, pero a sensación que me dá é que moitas cousas, Galiza e o Estado vai uns anos sempre por detrás das innovacións que se fan no Reino Unido. Pois agora, xa hai xa bastantes anos, este tipo de departamentos son absolutamente cruciais para calquera medio británico e, bueno, se aínda os grandes medios galegos non teñen desenvolvido eso, é cuestión de tempo, porque necesitas ter ese tipo de información se queres ter unha estrategia que che funcione non só a nivel editorial, senón tamén a nivel económico, pero é a tendencia cara ao que estamos indo. E non só nos medios de comunicación, a investigación de audiencias, de clientes, de estudos de mercado, de analítica, estes son sectores cada vez máis grandes. No Reino Unido é constante a cantidade de ofertas que existen pois para estes postos. En LinkedIn recibo, igual que os meus compañeiros, constantemente solicitudes de recruiters de interésate nesta oferta ou interésate esta outra oferta. É cuestión de tempo que en Galiza pois se vai a prestar máis atención diso, porque calquera empresa moderna precisa un coñecemento moito máis amplo dos seus consumidores e dos seus públicos obxectivos, sexan medios ou outro sector. E eu nese sentido, e isto é algo que eu creo aprendino no Reino Unido e creo que vai en liña co que dicía Duarte antes de que aquí se prima máis un pouco os coñecementos básicos que tes antes que o posto en sí. Son postos de traballo que che dan habilidades para aplicar en moitos outros sectores. Quero dicir, probablemente cousas do que fai Duarte agora como analista de audiencias poden ser aplicados a traballos con outro título. Aquí o job title, o título de traballo no Reino Unido é así unha cousa pois moi común ou a que se lle dá moita importancia e no meu caso igual, quero dicir, hai cousas que podo aprender no meu traballo que o mellor me abren portas pois no futuro, o mellor levando a comunicación de algunha gran empresa química ou petroquímica, porque teño e tiven que aprender certos coñecementos de química, de como funciona pois este sector e tamén pois me podería abrir portas en traballos no Estado español pois máis relacionados coa visualización de datos, coa análise de datos, con saber sacar historias dos datos, que é algo que, bueno, pois non todo o mundo mellor ten a capacidade de facer, a capacidade técnica ou de velo. Entón, eu algo que aprendi aquí no Reino Unido é iso, non? É que non necesitas un máster específico nisto para exercer un posto de traballo, senón que necesitas simplemente uns coñecementos básicos e despois ti, a medida que exerces o oficio e tes vocación e vontade de aprender, xa vas desenvolvendo e vas aprendendo. Eu non sei se iso acontece máis aquí que no Estado español, porque aquí hai unha falta de man de obra que non lles permite seleccionar traballadores tan supercualificados, sino que teñen que coller a xente que pois teña unha base e despois xa a forman, ou que?
pero bueno, e creo que é un xeito bo, porque hai moita xente que gracias a iso pois descubre que é boa noutras áreas ou que lle gustan outras áreas que antes descoñecía, non? Fai dos traballadores algo máis dinámico e non algo tan estanco como no Estado español, onde parece que Eso é se estudas verdade. xornalismo tes que ser redactor e ser xornalista toda a túa vida e non ten por que ser Claro. así. E hai unha cuestión, ademais, que acabas de comentar sobre se quizáis é por aquí é porque aquí fai falta máis man de obra, pero a veces sí que teño visto algunhas ofertas de traballo do Estado español e de sorprenderme o nivel de exixencia que hai Sí. para algúns postos, que che piden non sei cantos idiomas, coñecer non sei cantos programas informáticos, cousas moi exixentes. Claro, eu penso, se eu marcase todas estas criterios, eu estaría no Reino Unido cobrando 80.000 ou 90.000 libras, non me tería que Claro, preocupar por ir a traballar a esta empresa random de Barcelona, Claro. que é outro nivel tamén, non? Entonces hai unhas exixencias que a min xenuinamente me sorprenden. Sí. Non sei se despois a xente si realmente atopan xente con tanta experiencia, porque o que digo, se ti tes tanta experiencia, podes no estranxeiro sacarlle moitísimo máis rendimento do que che van a pagar aquí. o que está Bueno, claro é que os dos atopachedes un pouco estabilidade laboral que non está de ujú. máis, non? Ter un contrato e poder saber que ese contrato vai seguir vixente á vista dun ano, non? Bueno, claro, matiz, cal é o valor dun contrato no Reino Unido? Bueno, claro. Pode chegar mañá ao traballo, ter unha reunión no meu calendario e dicir, bueno, o teu contrato desapareceu e tes 3 meses. Claro, Quédanche pero 3. Guau. a gran diferenza é que se ao día seguinte estás en emprego, saes ao mercado laboral e hai ofertas. Claro, a cuestión é Esa é a esa, gran que se me diferenza. botan neses 3 meses eu xa estou atopando outro traballo. Non é que a estabilidade na empresa sexa o que teño Xa. agora no Reino Unido, porque non é verdad, non a teño. Pode pasar que voten a xente, Ujú. pero o mercado laboral ten un nivel de dinamismo que me dá a seguridade de que no caso de que eu perda o meu traballo vou estar traballando no outro lado. É unha diferenza importante no sentido de que non é o teu traballo en concreto o que che Ujú. dá estabilidade, senón que é o conxunto do mercado que che dá a estabilidade individual. Non sei se ten sentido o que estou dicindo. Entendo, sí, sí. Sí, eso escoitaba outro día, bueno, lía en Twitter un debate que había sobre isto e sobre a relación entre o emprendemento, arriscarse a iniciar novos proxectos ou Sí. comezar novos empregos e, bueno, pois a precariedade, non? E creo que sí que hai unha relación moi grande, porque eu no Reino Unido, se vivir aquí, se tivera vontade de asentar aquí, sí que é certo que creo que me arriscaría ao mellor a montar un proxecto, unha empresa ou saltar a un traballo ao mellor máis arriscado por probar, porque sei que se a aventura sae mal, podería topar outra cousa. En Galiza, eso non se me pasaría pola cabeza nin de broma. É dicir, se agarras un traballo, enganchaste a ele, non o queres deixar, porque polo menos, pola experiencia que eu teño no sector do xornalismo, a alternativa pode ser moi dura, poden ser moitos anos de desemprego e pode ser pasalo realmente mal. Entón, claro, ese dinamismo non só dá máis seguridade, que non estabilidade laboral, pero sí máis seguridade persoal de non vou a pasar fame, sino que tamén pois anima máis a arriscar, a emprender e a comezar cousas novas, non? Que moitas veces se pasa por alto iso e eu creo que é importante tamén telo en conta. E supoño que tamén te fai ser un profesional máis aberto e con máis fame de aprender, non? Porque tes Sí, un pouco esa seguridade que che o permite. Ti, claro. Miguel, falabas un pouco de que con vista de se foras a quedarte no Reino Unido como de maneira estable, non sei ti, Duarte, se pensas nesa estancia xa de que vai para 11 anos como algo temporal ou pensas Mm. establecerte aí? Non, eu sigo pensando desto a nivel en cuestión temporal. De feito, gustaríame, pois, é a primeira vez, quizáis, despois de todo este tempo aquí, no que agora é o momento, eu creo, de empezar a pensar en serio na idea de retornar. Eu sempre tiven a vontade de volver, sempre pensei que isto iba a ser temporal, pero claro, logo de 11 anos xa hai un momento no que tes que empezar a poñer Xa. digamos, a dar os pasos para retornar e si, é algo que bueno, que estou mirando. E Tampouco nesta, podo dar máis claro, información, pero sí. nesta gana de volver, esta pregunta xa é para os dous, pesa máis o que está a pasar co Brexit ou que vos o estades Mm. contando moi ben, despois falaremos un pouco Mm. do voso podcast de Té con Gotas,
Pesa máis o Brexit ou a pandemia da COVID-19? No meu caso pesaba máis a pandemia, e eu creo que é algo xeralizado pola xente que coñezo de diferentes sectores, eu creo que o feito de que moitos, dos que estábamos vivindo fora sentiramos que, non podemos marchar cando queiramos, non podemos dicir, bueno, pois vou coller billetes para dentro de 2, 3 semanas, que están baratos e me apetece ir a ver a familia e os amigos, ou pensar, bueno, se pasa algo na miña familia, pois cóllome un avión o venres e estou ali pola noite, porque pois eu lembrome de saír antes da pandemia, saía de traballar os venres e ás 11 da noite estaba na Coruña, porque había un avión que saía de Heathrow ás 8 da tarde, quero dicir, era case máis fácil que ir de Ribadeo a Coruña, se me apuras. O feito Sí. de eu no ano pasado, cando foi a pandemia, sentir que durante 6 meses non podías ir ali aínda que quixeses, a angustia tamén de estar lonxe dos teus, e o feito tamén de que Londres é unha cidade dura, que ten moitas cousas boas, pero esas cousas boas probablemente non se poden disfrutar a maior parte delas durante unha pandemia. A min personalmente eu diría que o 80% dos motivos para volver pois é a pandemia. Sí, eu, bueno, creo que neste caso o Brexit, polo menos no meu caso, non tivo particular influencia. Eu creo que co tema do Brexit foi un momento, para mí foi un momento de moito cabreo alá polo ano 2016, pero algo co que ao final te acabas reconciliando, non? E aceptas digamos, a decisión e, bueno, pois sigues adiante. O da pandemia sí que, bueno, foi, concordo co que di Miguel, agora sempre era moi doado volver en calquera momento e tamén, bueno, empezas a pensar de outro xeito, pensar máis no longo prazo, onde che gustaría estar de xeito máis estable. Bueno, axuda, eu creo. Non é que fose, digamos, o detonante da miña decisión de querer volver, pero sí que axudou bueno, a animarme máis a dar pasos pois para o retorno. Cansa esa sensación de ser de fora? Sempre, cando estás aí, quero dicir. A min, eu cando dicía ao comezo isto de que o que máis botaba en falta era a sensación de arraigo, eu cando vou a casa, cando estou na Coruña, pero non son na Coruña, cando estou en Santiago, é como que me sinto parte daquilo. É o meu país, a miña xente falan o meu idioma. Londres é unha cidade moi cosmopolita na que non necesariamente tes que vivir ao mellor pois os casos así de mirar malos de fora que se pode vivir no interior de Inglaterra, pero eu aínda así nunca acabei de sentirme como parte disto. Quizáis tamén porque na miña cabeza estaba esa idea da temporalidade e que eu estaba aquí un pouco de paso. Pero, bueno, sin eu ter tido ningunha mala experiencia con ingleses, a xente inglesa coa que traballei, algúns deles pois acabaron sendo moi bons amigos meus, sempre foron xente integradora. Sí que é certo que case sempre traballei en equipos onde eu era o único de fora ou había poucos máis de fora, e sí que notas a diferenza cultural, bueno, pois hai diferenzas. E sí que acaba gastando algo, pero tampouco creo que sexa un gran problema ou non, eu non o sentín tampouco como un gran problema, pero sí que é certo que se bota de Mm. menos. Sí, eu concordo completamente co que di Miguel. Non creo que sexa un problema polo que dis, a xente moi integradora. Eu, na miña experiencia persoal, sempre traballando con ingleses, sempre se me respetou moito como profesional, como persoa. Non che están constantemente, ou polo menos na miña experiencia, xulgando pola túa orixe, pero sí que é verdade que non é de aí. Faltanche referencias culturais, falta, si falan de que doces tomaban na infancia ou que series de televisión vían, ti aí xa quedas un pouco descolgado. E parece unha tontería, non? Pero iso sigue pasando a pesar de levar aquí 11 anos. Pero tamén é certo, eu creo, que no meu caso, polo menos, logo de levar aquí tanto tempo, tamén rematas por desenvolver unha certa identidade dual, no sentido de, sí, eu son galego, esa a miña identidade, pero tamén me sinto moi apegado a moitas cousas deste país. A fin de contas, eu fixen toda a miña vida adulta aquí. Eu chego ao Reino Unido con 20 anos. Entón, eu hai moitas cousas que aprendín a facer aquí de o que é o meu proceso, digamos, de pasar da mocidade pois á Ujú, vida adulta. Eso claro. eu teño aquí. Entón,
incluso ahora pensando en volver, hai moitas cousas que collín e que aprendín de aquí que tamén vou botar de menos a volver, e creo que a miña identidade agora é distinta á identidade cando volvín, e nese sentido tamén creo que é algo positivo, non creo que sexa algo malo, no sentido que eu collín cousas que non Ujú. collería estando en Galiza. Home, por suposto Totalmente. é enriquecedor Mm, porque abricheste o mundo. Eu mm, con un mes que estiven en Londres con 15 anos aprendín un montón de cousas que volvín con elas para aquí e que quería volver para seguir, bueno, vendo como é a vida alí, queras que non, ujú, todos os países teñen o seu. ujú. Realmente non sei se o feito de pensar en volver a Galicia pasa por, bueno, volver un pouco para atrás no que é a calidade de vida, pensádelo así. A ver, eu en canto a calidade de vida, é que claro, que é a calidade de vida? Porque a xente di en Galicia vívese moi ben. Bueno, pues, se tes traballo ou se tes un traballo Efectivamente. nunhas boas condicións, senón non Claro. vivimos de dar paseos polo paseo marítimo, ir á praia en verán e comer empanada e tapas no bar. Quero dicir, depende das condicións. Eu, pois, desde o punto de vista o mellor de estar cerca dos teus, de estar cerca do sitio onde fas a túa vida, de vivir nunha cidade máis pequena, onde o transporte pois sexa máis barato e a vivenda, sobre todo, sexa máis barato, que che permita Mm, vivir só, sen necesidade de compartir con máis xente a túa casa, bueno, pois Galiza, si estás nunha situación laboral e económica que cho permite, eu creo que ten máis calidade de vida que Londres, a pesar de que pois, perdes moitas outras cousas, do dinamismo que hai en Londres, da vida cultural mm. que hai en Londres. O que sí teño seguro é que se vai perder cando volva, bueno, pois profesionalmente probablemente haberá menos opcións de mudar de traballo, de ascender, porque, bueno, pois o mercado en Galiza é máis ríxido, hai menos oportunidades, pero bueno, hai que buscar un equilibrio e eu nese equilibrio pois Mm. teño claro que prima máis pois estar cerca dos meus, estar no meu país e eu no meu caso persoal tamén boto de menos estar ali para bueno, pois para sentirme un pouco parte daquelo e intentar cambiar aquelo na medida que se poda, como si é participando nunha asociación cultural aquí, que é algo que desde aquí tamén eu creo que a idea do podcast que tivemos Duarte e máis eu é un pouco para matar ese gusanillo, non? De sentirnos no estranxeiro, de estar no estranxeiro, pero sentir que contribuíamos algo no país. Duarte tamén colaboraba no Galician Film Forum, que é un colectivo aí de promoción do audiovisual galego aquí no Reino Unido. Pero bueno, sí, non sei, depende un pouco das circunstancias persoais para responder a eso da calidade de vida. Sí, eu non Claro, teño pouco que engadir. A calidade de vida ao final é algo que en moitos sentidos mercas. Entón, é duro, pero quero dicir, é así. Quizáis sí que é certo que en Galiza precisas menos para permitirte unha calidade de vida aceptable, pero bueno, non sei. Pareceme un pouco pareceme difícil de contestar esta pregunta. Hai ventaxes e inconvenientes nos dous lados. E como di Miguel, perdes polo lado profesional, perdes polo lado de estar nunha macrocidade como Londres con toda a oferta que ten a nivel cultural, a nivel de cousas que podes aprender e que podes facer, pero tamén Galicia ten cousas estupendas, maravillosas, e para unha persoa que teña un traballo non precario, pódese vivir maravillosamente, estar conectado co mundo, facer moitísimas cousas. Eu tampouco creo que haxa que non concordo coa idea esta de que estar nun sitio pequeno necesariamente te limite. O Para que, o nada. que te limita é a precariedade. Eso é o que fai as vidas da xente peor. É o que fai que non poidas experimentar, que non podas probar, que non podas facer cousas novas. É o ser precario. Iso, desgraciadamente, é un problema que se sufre en Galicia. Tamén se sufre en Londres, non vamos a claro. obviar iso. Pero, bueno, no noso caso, afortunadamente, a parte da precariedade é algo que deixamos atrás. Sin ser, sabes? Claro. Aquí a clase media altísima Khashoggi, sí. Claro. Bueno, é que iso en Londres é moito dicir. Mm, sí. Bueno, falemos un pouco de Té con Gotas, dese podcast que iniciachedes hai 2 anos, no que falades da realidade do Reino Unido para galegos e galegas, non? Que vos Ujú. está a aportar o podcast?
Pois, a ver, a mí moitas cousas. Por un lado, reconcilieime cun xénero como, bueno, a radio ou podcast ou falar diante dun micro, que era algo que desde a facultade non facía e que odiaba, eu sempre me dediquei á prensa escrita. Bueno, a verdade é que reconcilieime con el e desfruto moito. Por outro lado, estáme axudando moitísimo para aprender do Reino Unido, para documentarme, informarme máis pois, da actualidade, de curiosidades e, bueno, a min gustame aprender polo xeral e busco sempre formas de forzarme a facelo e esta creo que foi bastante efectiva e despois é moi grato pois ver a resposta da xente que non agardas. Recibimos aínda semana pasada un mail dunha rapaza inglesa que está en Galiza e está aprendendo galego e escoita o noso podcast Que para guai. aprender. Xente de outros puntos do Estado español que nos escoita tamén porque quere aprender galego. Mm. Bueno, é moi gratificante recibir ese feedback da xente e despois, bueno, pois ter así un pouquiño a nosa criatura de empresiña mediática e ver como medra así aos poucos. Sí, pois non, eu concordo contigo, Miguel, no que dixeches, en todo o que nos achega o podcast hai moitísimas cousas gratificantes. Creo que tamén para min foi unha oportunidade de experimentar con cousas novas. Na miña carreira profesional, pois todo o tempo estive traballando con datos máis, digamos, detrás do foco, por dicilo así. Poder facer algo, non, no que estás máis exposto con un xénero do cal eu non sabía absolutamente nada. Como Miguel, eu tamén desprecei moito a radio durante a carreira e agora, pois nada, descubrín que os podcasts molan como xénero, é algo que escoito e facelo, pois, é unha gran oportunidade. A min gustoume moito tamén o feito de que fomos relativamente pioneiros no que é a nova vaga de podcast. Claro que houbo moitos podcasts en galego anteriores aos nosos, a 10 anos antes xa se estaban facendo podcast en galego, pero se miramos o que é a evolución do podcast no mundo, comezou hai, 10 anos, tivo unha época de boom, despois foi baixando un pouquiño, e agora nos últimos anos volveu a estar, digamos, de moda. Eu sinto-me moi orgulloso de que nós fixésemos parte desa nova vaga de podcasteiros galegos e que nese sentido fomos bastante pioneiros, non fomos os únicos, había outra xente facendo cousas como o da Gruta de Guizamaluque, que empecé un poquinho antes que nós, un podcast sobre videoxogos, pero sí que facíamos parte, eu creo, desa nova xeración de creadores de podcast en galego que vimos o que se estaba facendo noutros lados do mundo e que o quixemos aplicar a Galiza, que é tamén unha vontade que queríamos con isto, non, Miguel? Claro, sí, a ver, é un pouco que falábamos antes de que no Reino Unido, polo menos no mundo anglosaxón, as cousas van un par de anos por diante. Cando comezamos con isto, pois sí que seguíamos algún podcast e aquí claramente xa era un formato que estaba tendo moito éxito e moito éxito tamén entre grandes medios, quero dicir, non é simplemente un formato para xente amateur ou, non, é dicir, os grandes medios apostan por el, o The Guardian, o New York Times, o The Times, o Financial Times, bueno, moitos. E, bueno, pois decidimos exportar, non, eso que víamos que aquí tiña éxito, que realmente pois pensamos, joder, isto realmente tampouco ten que ser moi caro, non? Os custes de facer isto, simplemente necesitas internet, un ordenador cun editor de audio e uns micros e algo que contar, punto. E así foi, e bueno, e creo que foi un éxito. En canto a xente escoitantes que temos, eu creo que o número é bastante máis elevado do que os dous esperábamos. Temos un Patreon no que temos a máis de 50 persoas pagando todos os meses para bueno, contribuir co podcast e tamén acceder a contido exclusivo, algo que se me dis hai 2 anos, mira, vas montar isto e vai haber máis de 50 persoas que van a pagar aínda que só sexa 2,5 euros ao mes para escoitarvos, diríache, tú estás de coña. E bueno, é unha sorpresa, non? E é eso, é tamén un pouco o feito de ter algo que che permite xogar un pouco o ensaio-erro e probar cousas novas e innovar con isto. Bueno, pois temos un newsletter, imos cambiarlle o formato e facelo así pois máis esquemático a ver que tal funciona, ou imos sacar pois unha versión de podcast máis curtiña só para suscriptores a ver que tal funciona, imos elixir este tema, bueno, mola ver que hai, bueno, pois un feedback da xente, non? E ver a ver que funciona máis, que funciona menos. Hostia, pois con isto eu non contaba que funcionara tan
tamén, que sorpresa, ou isto que pensei que iba a petalo, finalmente pois estivo na media de escoitantes de podcast. Bueno, está, mola. Bueno, reconcílianos con esa audiencia que ten que estudar tanto Duarte, non? Un pouco. Sí, no, totalmente. Eu, pues, tamén hai cousas que aprendes no traballo e que despois intentas aplicar ao podcast. As enquisas que mandamos a veces a suscriptores, eso todo é Duarte detrás e o cerebro pensando nas preguntas. Claro, porque, bueno, hai que intentar, vale, que isto é algo o que nós non facemos profesionalmente, pero que queremos facer do xeito máis profesional posible. Querémolo tomar en serio, non? Entón, por iso, no momento no que teníamos un poquinho de cartos, pois xa invertimos nuns micros mellores, intentamos documentarnos todo o que poidamos, tratar as entrevistas con profesionalidade e intentar pois facelo como se nos dedicásemos a isto. Eu creo que tamén eso é unha clave do éxito relativo, insisto, que tampouco é que sexamos aquí, sabes, Joe Rogan, pero que vai ben dentro do que pois o tipo de audiencia que podía haber. E agora que está vendo un boom dos podcasts en galego, pois para nós tamén é un orgullo pois facer parte desa comunidade e ser, digamos, case dos veteranos aí, agora que hai pois case 90 podcasts en activo en galego, cando nos comezamos debíamos ser 5 en activo, algo así. Claro, ademais que no que falábamos antes de aprender, eu, por exemplo, pues, bueno, dedícome ao xornalismo, pero polo meu posto de traballo non teño que actualizar redes sociais, non teño oportunidade de escribir newsletters. Eu vin que El País, por exemplo, sacou hai pouco un newsletter, non sei se é diario ou semanal, sobre Madrid e sobre outras seccións, feito no mesmo formato que levamos facendo nos no Te con Gotas un tempo, nos copiamos a idea da prensa anglosaxona. El País non sei de onde a copiou, pero quero dicir que... Do Te con Gotas, seguramente. Claro, do Te con Gotas. E a dicilo eu, pero... Claro, estamos grazas ao podcast traballando en aprender e en experimentar con, bueno, pues novas narrativas, novos produtos, o newsletter, tamén en redes sociais. Eu nunca tivera experiencia como community manager, por así dicilo, de levar unha conta de nada, de facer fíos, de adaptarme a Instagram, a Twitter, e grazas ao podcast aprendimos, e aprendimos tamén en base a copiar, e hai que dicilo abertamente, aos grandes medios de aquí, claro. E dos que hai que aprender, ao The Guardian, ao Financial Times, ao The Economist, a BBC, e en base a iso, pois, vas probando e vas facendo cousas. Gustaríanos ter máis tempo do que temos para ter unha actividade en redes sociais máis intensa. E para experimentar máis, claro. Para experimentar máis. Iso eu creo que agora o que nos falta, que... Claro. Gustaríanos facer máis, temos moitas máis ideas para dicir, ostras, pois que guai estaría facer isto ou esta cousa, outra, pero non hai tempo. Entre unha cousa e outra esta semana, pois despois de traballar todos os días tiven cousas, se fose podcast ou quedadas ou entrevistas ou distintas, moitas cousas relacionadas co podcast e ao final non che dá para seguir facendo tamén máis. Claro. Bueno, pois sí. E para Conexión.gal tamén é un orgullo poder contar con vos neste primeiro capítulo, así que moitas grazas. Un placer temos que rematar aquí a conversa, non sei se para cando isto se poida emitir seguiredes os dous en Londres, pero en calquera caso espero que segades moi ben. Mando vos unha aperta desde Vigo. Unha aperta para ti tamén.